Eles son os 7 hostaleiros que forman parte do equipo Rescate Hostalería. 7 persoas que os arrancaron unha marcha a pé dende Pontevedra cara a Madrid. O obxectivo é mostrar a complicada situación que están a vivir centos de familias tras o peche do sector e exixir máis axudas por parte das distintas administracións. En total somos un grupo de 11. Vamos 7 camiñando e van 2 e 2 en 2 coches que de apoio, 2 coches escoba. E nada, pois logo temos unha logística moi boa desde aquí, que nos van facilitando os sitios onde dormir, que, por certo, moitas gracias a toda esa xente porque nos apoia e foi unha resposta 100% moi boa e nada, o que veña a ver se o tempo nos acompaña, que o dudamos moito, pero bueno, a ver. Nin as baixas temperaturas nin o temporal pararán esta peregrinación, unha marcha que se concluirá nuns 16 días coa súa chegada ao Congreso dos Deputados. O obxectivo que vamos a levar andando desde aquí hasta Madrid é o rescate da hostalería. Gustaríame que lle quede claro a todo o mundo que vamos a ir andando, porque hai xente que incluso preguntáronnos se íbamos a coller un tren ou vamos andando desde aquí, que salimos de aquí, hasta o Congreso, Madrid. Os hostaleiros afirman estar ao borde da ruína e aseguran que abrir as terrazas dos seus establecementos ao 50% non é rendible. Hai que buscar un culpable e tocoulle a hostelería sin motivo ningún e ahora deixannos abrir cunhas restriccións que iso non é nin sobrevivir. Temos compañeiros que tiveron que cerrar pois nós algún saber como facemos, pero hai xente que a min personalmente dixeronme que non abría o bar porque non me daba gana. O sea, non é verdad, non abro o bar porque non me compensa ter o bar aberto, que non é o mismo pagar 200 euros de luz que pagar 30. Esta marcha é o último cartucho de esperanza por parte dos hostaleiros para que as diferentes administracións, tanto a local como a autonómica e a estatal, entendan que a hostalería somos todos. O último cartucho que temos, a ver si facendo este sacrificio, pois quen ten que facer fai un sacrificio por nós e se dá conta que a hostelería é un eslabón moi grande da economía en España e pedimos o rescate xa.